pero desde logo o punto absolutamente central e histórico, podríamos decir, sería a aprobación do convenio para o edificio de entidades sociais, precisamente ese convenio que vamos a firmar coa Fundación Amancio Ortega. Para nós, desde logo, vai a ser un pleno especial polo que supón, polo que vai a supoñer este edificio de entidades sociales para o noso Concello, para as persoas, sobre todo, que viven no Concello, e porque tamén supón eso, que vamos a dar un salto de logo importantísimo no que é a atención aos nosos veciños e as nosas veciñas. E aí xoga un papel fundamental a Fundación Amancio Ortega. Eu creo que hai que agradecerlo. Primeiro, que escoitase a proposta que se lle fixo por parte do Goberno, do Concello, para, de alguma maneira, financiar un edificio que vai a marcar un antes e un despois na atención a nivel non só de Carballo, senón de toda a comarca. Hai que salientar tamén que este convenio xa foi aprobado, neste caso, por unanimidade na Comisión Informativa de Facenda, o cal xa amosa que de logo, salvo o cambio na votación no pleno, que non vai a ser así, xa amosa que, desde logo, esta corporación ten altura de miras, sobre todo para sacar adiante un proxecto que vai ser estratégico para Carballo e que vai sair adiante sen fenda política ninguna, é dicir, co apoio unánime de todos os grupos que conforman a corporación. Eu creo que é de agradecer esa posición do resto dos grupos, e que eu creo que tamén non podía ser de outro xeito. Cando hai unha actuación tan importante, todos debemos remar, desde logo, no mesmo sentido. O convenio, oficialmente, a asignatura oficial do convenio vai ser o día 9, o próximo xoves, día 9, e a partir de aí, de xeito inmediato, xa poderíamos licitar o que sería, poderíamos sacar a licitación e a execución do proxecto, que vai a ser nada máis e nada menos que 7,8 millóns de euros para o edificio. Podemos darnos idea do que vai a supoñer para a atención desde o punto de vista social dos veciños e veciñas de Carballo e tamén de toda a comarca. Rematar, neste caso, antes de deixar pasar a falar a Juan e a Maica, o seu agradecemento á Fundación Amancio Ortega, como non pode ser de outro xeito, pola sensibilidade que amosou cara ás necesidades que, neste caso, do tecido asociativo social e dos veciños e das veciñas de Carballo. O edificio, como ben sabedes, está a redactar o proxecto LCG Arquitectura, de Fernando Eiroa e Jorge García. Foron ganadores dun concurso de ideas que partía da base dun programa que se foi facendo coa participación de todo o movimento asociativo. O edificio xa, dende inicio, ia responder ás necesidades marcadas polas distintas asociacións do ámbito social do Concello. A entrada da Fundación permitirá mellorar esa idea inicial, tanto dentro do punto de vista da calidade arquitectónica como da flexibilidade, sobre todo, que debe de ter ese edificio. O movimento asociativo é un movimento dinámico que vai cambiando co tempo e enténdese que o edificio debe ser un edificio suficientemente versátil para que poida ir evolucionando ao tempo que as asociacións que van a utilizar. Lógicamente, o estándar de calidade co que se proxecta é do máis alto, e supón tamén, a parte da intervención do propio edificio, hai que entender dar un xeito a rehabilitación urbanística do entorno no que se encarga. É un edificio que vai a contar cunha praza e vai ser tamén a organizar a rúa Darwin, dando calidade a un ámbito urbano que, ademais, xunto coa intervención que se fará en Praza de Vigo, mellora unha zona onde hai distintos centros de día, residencias de maiores, que necesita dunha mellora, sobre todo en accesibilidade e en calidade de espacio público. Agradecerlle aos arquitectos
a implicación no proxecto, non tanto na parte técnica, que obviamente é importante, son moi bons arquitectos, pero tamén na parte de entender a filosofía deste edificio. É como digo, un edificio que nace da demanda do momento asociativo. Xa se fixamos varias reunións por parte do equipo relator coas asociacións, presentouse a semana pasada, o venres pasado, como iba evolucionando o proxecto coa entrada da fundación. Foi unha presentación tanto para a corporación municipal como para a prensa como para o movimento asociativo. Entendemos que ten que ser un proceso totalmente transparente e participativo por parte, sobre todo, dos usuarios futuros dese centro. Estamos falando dun día especial e dun edificio, pero non é un edificio calquera, vai ser un edificio con alma. Con alma, con corazón, vai ser o centro do voluntariado, dos coidados, da xustiza social, e vai ser alma social de Carballo. Da igualdade tamén. E da igualdade tamén, efectivamente. Estamos abrindo as portas a un mundo novo para as entidades. Chegamos aquí, despois dun camiño feito con todas as entidades, camiñando da man, con diálogo, con un traballo constante, dende que se empezou a traballar neste proxecto, porque se consideraba, evidentemente, tanto por parte das propias entidades como do Concello como da cidadanía carballesa, que era unha prioridade dar resposta ás necesidades da xente que nos coida, que nos axuda, e tamén queremos dar un espacio para que poidan atender a todos os veciños e veciñas de Carballo e da Costa da Morte, porque ao final tamén non nos imos centrar só no Concello de Carballo, porque chegan moito máis alá as actuacións das entidades. Entón, vai ser un referente. Evidentemente traballouse, dialogouse, fixáronse achegas que se trasladaron ao equipo redactor, sempre pensando na necesidade dese centro de día para persoas con Alzheimer e demencias, que é unha necesidade imperiosa. Hai moi poucos centros especializados neste tipo de demencias, que Carballo sexa un referente é un momento increíble, porque unha persona con demencia e con Alzheimer que se teña que desplazar a outros centros con todo o que iso conleva, que o teña aquí á man con proximidade e con prazas que a priori enténdense, porque así se fixo para poder ser prazas públicas, para que as familias teñan tamén un desafogo e un momento de conciliación é tremendamente importante. Sin desmerecer a ninguna das entidades, eu creo que este é o corazón do propio edificio e a alma do propio edificio. Ademais, estaba o edificio de Cruz Vermella, que son as dúas entidades que polo seu traballo teñen unhas necesidades máis específicas. O edificio, as estancias de Cruz Vermella, que teñen acceso pola Rúa Méndez, dan tamén resposta ás necesidades que nos trasladaron desa zona de almacenaxe, de logística, de inmediatez, de poder acceder ás súas dependencias de maneira máis libre, sen pasar por outras zonas que implique menos axilidade no seu traballo. Ali estará Guieiro, que leva moitísimos anos traballando, Un Paso Máis, a Asociación contra o Cancro, Aspaver, Íntegro, e creo que non me esquezo de ninguna, creo que están todas. E van a ter os seus espazos, cubrindo as necesidades que nos trasladaron, van a desempeñar efectivamente o seu traballo tan ben como están facendo agora, pero nunhas instalacións non sei xa nin como calificalas, nas mellores instalacións posibles que van a ter, porque creo que é un edificio referente, xa non só en Galicia, senón, eu creo que en todo o Estado español, que non hai ningún edificio que aglutine a todas as entidades de carácter social, creando sinerxias, economías de escala, economía social, compartindo recursos, axudándose mutuamente, convivindo, co cal vai ser unha mellora sustancial para elas, para as propias entidades, pero tamén para todas aquelas persoas que son usuarias
dos servizos das entidades, porque terán outro tipo de recursos, máis a man, coñecemento e outro tipo de dinámicas. O edificio vai ter espazos compartidos, evidentemente, para convivir todos eles, e despois, que non se me esqueza, a zona do CIE, do Centro de Información á Muller, non pode ser un espazo burocrático máis. Cando unha muller chega ao CIE, evidentemente non todas, pero si un gran número, pois chegan nunha situación de vulnerabilidade. Cando tens que atender algún tipo de situacións que ali se atenden con unha mesa por diante e xa mantendo distancias, porque é o traballo que tens que facer e porque tens que atendelas así. Queremos humanizar moitísimo máis a atención, facelo dunha maneira menos burocratizada, ainda que evidentemente a burocracia é unha parte da atención, que se sintan máis cómodas nun entorno máis humano e máis amable. As mulleres, e non esquezamos, os seus fillos e fillas, porque moitas veces tamén son usuarios, e ter un espazo menos rígido, menos institucional para atender ás crianzas, pareceme que é moi necesario. Entón, estamos falando dun novo corazón de Carballo. Empezamos con unha landriña e agora temos un Carballo que vai dar sombra non só ao noso concello, senón a toda a comarca. E se me apuras incluso de supracomarcal. Dous aspectos que eu creo que, varios aspectos que foron fundamentales para que a Fundación Amancio Ortega se embarcase neste proxecto con toda a forza que fixo. Eu creo que ese carácter supracomarcal, lóxicamente, é un elemento que se tivo en conta polos servizos que se vai prestar non só para Bergantiños, senón quizá para toda a zona da Costa da Morte, creo que tamén é moi importante, pero sobre todo que isto é un proxecto que nace froito da participación das entidades sociais, é dicir, nace desde abaixo para arriba, non é, digo moitas veces, non é unha idea que surxa dun goberno totalmente fora da realidade, senón que é ao revés, é dicir, o goberno levou a cabo un proceso de escoita coas entidades sociais para saber cales eran as súas necesidades, e este edificio é a resposta a ese proceso de escoita. Eu creo que é unha función que debemos desempeñar que nos gobernamos, que é escoitar a xente, para realmente acertar nas nosas decisións. E outro elemento determinante para que a Fundación se embarcase é que nos presentamos ali co aval de moitísimos anos de traballo de todas e cada unha das entidades que van a estar neste primeiro momento no edificio. Hai que recordar que son entidades con moitísimo arraigo a nivel local, que levan entre 40 ou incluso 50 anos prestando servizos que son imprescindibles para a nosa comunidade, e isto é unha maneira tamén de reafirmar e de valorar o traballo feito durante todos eses anos, e a Fundación creo que tamén o entendeu-no así. E por último, outra cuestión que creo que tamén foi determinante é o modelo de xestión. Este non vai ser un edificio que se xestione, digamos, de un xeito privado. Van ser as propias entidades as que se van autorresponsabilizar da xestión do edificio, nun marco, lóxicamente, de xestión marcado polo Concello, de usos, pero van ser as propias entidades que o fagan. Nos, este modelo de xestión xa temos, digamos, ensaiado a outra escala nos locais sociais. Os locais sociais son as propias entidades que se utilizan, os que se responsabilizan de usalo e de xestionalo. Todas estas cuestións xuntas van a garantizar que este edificio sexa un referente e este absolutamente a vanguarda en canto a benestar social, como di Maica, non só a nivel solamente de Carballo ou Bergantiños, senón incluso a nivel do resto de toda Galiza e do resto do Estado. Non hai, dende logo, ningún edificio de entidades sociais que responda que se organice do xeito que se vai organizar este. Agora esperar a que se aprobe o convenio e de maneira inmediata xa licitar e comenzar a execución do edificio para que este edificio, que desde logo nos ilusiona moitísimo a todos e a todas, sexa unha realidade o antes posible.